gozadores, benvidos unha semana máis o Festival da Crema e do Sabor, o Saborosura Fest en vivo, en directo ás 12:05 da mañán aquí na Radio Galega. En atención porque temos unha segunda hora do programa, unha sesión vermú espectacular, porque hoxe temos a sorte de que nos visite a raíña da canción galega, a raíña da festa, a grandísima Pili Pampín estará hoxe aquí compartindo sabor con todos nós. Pero que acaba de entrar Pili Pampín, señores e señores. Pili, ti viñas a unha pa sesión vermú. Sí, pero como estades falando do rompetiño, pois eu anímome, porque como xa foi unha vez. Ti xa estuveste no rompetiño? Sí, quero volver. Queres volver? Sí. Home, eso xa non fai falta nin que, Bueno, pues, nin que o dixas, porque vamos pa diante. Ah, xa está. Manuel, Luis, xa estuvo Pili, no que xa rompetiño, estuvo. E gustou moito, a nós tamén nos gustou e querémola volver a fichar. Exactamente, nos son quedamos moi contentos con Pili Pampín. Eu tamén. E a xente vamos tomar algo ao son e sempre nos di, ai, cando vai volver Pili Pampín, cando vai volver Pili Pampín. Deixaste espejada. A cámara que eu pasei pipa. Home, que sí. Iba con algo de descoñecemento de como iba a ser a cousa, pero levei unha sorpresa increíble, non? En que ano foras, acordaste? Pois fai 2 anos, Sí, non? el viñera no Fai 2 2024. anos. Ademais, antes de min estaba a banda da Balbina, Bueno, Exactamente, sí. que son maravillosos Sí, sí, todos sí, eles. sí. E despois tocou a min. Ademais, un público, ti sabes o público que Sí, hai a beira do mar, ese que maravilloso, se enrolla, que maravilloso. canta. Sí, sí. A verdad que salí moi contenta de A verdade esa que sí, a actuación. xente do son xa che dixo, sempre que vamos por aí, ai, este ano que van Pili Pampín, tal, xa, pues dámoslle, está claro. Pues contratada logo, Sí, que? sí, fichadísima, contratamos, obviamente. claro que sí. En breve xa, Ai, vou, ahora xa xa falamos arreglamos ahora. papeles, Ahora, en acabar. breve. Eso, dille aí cantos Sí, millóns sí, son, sí, esa sí. está. O O sea, más, non o hai más. problema. Exactamente. Pon no caché, sabes, nas exigencias dos artistas, pon percebes, que sei que os fan moi ben. Ai, sí. Exactamente, sí. Aquí o Eso antes de chef. isto pa antes de cantar ten que afinar a voz impresionantemente, un bo exactamente. percebe, mima. Apúntome. Oye, fantástico. Pili Pampín estará Pois, tamén no rompetiño. añadimos unha cabeza de cartela á lista, entón. Añadimos cabeza de cartel á venga. lista. Sí, Sí, señor. sí, sí. Que aparte, bueno, pois iso, que xa estuvo hai anos, xa que vas a ir á zona esta gratuita, non? Que é o que falábamos co rompetiño. Sí, chavalada así, pero tamén ten esa zona gratuita con grandísimos artistas, non? Sí, pero esa zona gratuita, aparte da xente, bueno, entrada en idade, tamén había moita chavalada, Sí, que é o sí, que sí, máis sí, sí, me sí, chocaba sí, a mí, sí, non? claro, Eso é maravilloso. A mí foi, bueno, das cousas que eu tive a sorte tamén de tocar nese escenario ano pasado. Estaba tocando, de repente apareceron ali mogollón de chavales aí a bailar unhas Sí, cumbias. sí, sí, e moitos foi... chavales nos lo dixeron tamén que pasaron moi ben co Sí, Capitán sí. Sabrosura. De dentro dos conciertos, ao sentir a Pili, viñeron un montón ali a bailarlle diante de Pili, e, Sí, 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 e sí. ti tamén. Tamén, sí, estuvo moi bonito. Sentiron algo e viñaron, digo. Viñeron. É verdade, é certo. É maravilloso, non? Sí, É sí. pois iso, que tamén hai que dicilo, non? Que ao final un festival o que intenta é pois facer o festival, obviamente recaudar para leválo adiante, entón, que un festival se precie tamén a facer unha festa gratuita, unha festa non, un festón, non, gratuito para toda a xente da vila, que ao mellor, Sí. pois ao mellor doutra idade, ainda que tamén veñan chavales, si que é doutro tipo de Sí, estilo pero de tamén música. que a xente do pueblo tamén forme parte un pouquiño do festival e que teñan tamén aí, non, a Pero súa eso está festiña. bonito, que estea Que para se todos animen, os públicos, claro, non? un pouco Que eso se para todos animen os a ir públicos. porque é gratis e non teñen que ir, a xente ten que ir, a xente maior, sobre todo que vai ali, que non lle van a cobrar nada ni nada. Que non hai excusa. Non hai excusa, Hai que ir, Non hai sí, excusa. sí. Hai Este baile, fin de festa. hai música, hai Sí, home, para sí. todos, hai, se non hai sardiñas, hai percebes, e se non... Eso. Se non hai- Si non hai chouvas. É o festival este, bueno, o que facedes fora, non, a verbena do rompe que lle chamas, Sí. cantos anos levades facendo? Pois igual desde a segunda edición xa, ou así, sempre Sempre foi xa algo sí, que sí, estaba claro. que estaba aí. Bueno, Exactamente, sempre fixemos concertiños aí gratis pa peña. Bueno, pois este ano que é que entre os cabezas de cartéis que estarán dentro e Ahora, temos cabeza de cartel que claro, están ahora fora, temos mi exclusiva má, xa, que que cuidado, además Pero Eli. todas xa están á venta, non? Xa todas están Pois á veña, venta, a xa. mercalas rapidamente antes de que se Exactamente, esgoten, sí. porque... Que maravilla, Sí, Que vayan sí. quitando as entradas que depois non me veñan pedir a min. eso. A min veñen máis pedir moito. Despois. Teniente, non hai unha entradita logo e Teniente. tal. A ver, hombre. Quedastes a dormir lá.
Sí, Claro. o sea Home, que estamos en febreiro, sempre estamos en teño febreiro, dous, estamos avisando. Exactamente. Pero non meñades a última hora, non, que eso, o sea, Teño aí a 2 afillados que lle dou entrada todos os anos, pero bueno. Claro, home, Juna, Home, Juna, habrá que tal. Bueno, eu sí. teño unha sobrinha que vai desde o primeiro ano. Sí, non? Sí, Desde o ¿no? primeiro ano. Creo que é das primeiras que pilla as entradas, porque además vai ao camping, vai cos colegas. genial. Pero creo que é un dos millores festivais que o pasa. Sí, para a xente xoven se che digo Sí. que... Este ano se me vou enterar eu can é. Eso segura. Home, Exactamente. El que sea familia de Pili Pampín va gratis, ya parece. Seguro. No, hai que comprar a entrada porque hai que colaborar. Sí, home, eu- para que se sigan facendo estes festivais. Oxalá Maravilloso. houbera o repetiño cando eu tiña aí os meus 16, 17, 18 anos, pois sería un fin de semana, vamos, increíble. Exactamente. O sea que é maravilloso iso, todas as facilidades, todas as comodidades, autobuses, camping, bueno, de todo. Bueno, non sei se tes unha anécdota aí, o meu con un artista, No, unha xa che anécdota, contamos todos, se me contaste de vamos todo. deixar algunha para Bueno, ano que algunha ven. máis hai que, pero bueno, Ahora igual hai mismo algún- non... Deixámosla para o ano que ven. Deixámosla se para o non- que ano. Sabes que Para o ano. contaronme unha é fora, non sei quen fora. Bueno, alguén dos teus socios. Boas, Sí, que Anécdotas. bueno, que claro, é unha zona ali no Sono que vallades, pero que había xente que saltaba por riba da valla. Sí, sempre. E van pasado por quedar aí doble de altura, non? Claro, Sí, porque claro, tamén imagínate, os chavales dañan ganas de ir ao rompetiño, facemos all out, moitos quedan sin entrada, algún hasta salta ao muro, sí. Saltan a valla, sabe? Pero bueno, pues hai que quedar un pouquiño máis de altura e Sí, está. sí. Claro, anécdotas hai moitas, cada rompetiño hai un Claro, montón. cada anécdotas, rompetiño é un pero mundo. Temos anécdotas aí para aburrir. A min chamábamos mi teniente porque eu, cando facían o vídeo do rompetiño, iba de Guardia Civil, sempre. Ai, sí, Claro. certo. Mi teniente ven de aí, que eu iba de Guardia Civil e non me cortaba un pelo. Exactamente, sí. Metiste no papel, non? Prontiño tamén sacaremos o anuncio que ela saneulo do 2024. Bueno, cada ano tamén se facemos algún anuncio así chulo. Estade moi atentos ao contido das redes sociais porque a verdade que currades mogollón. Si nos sigues en TikTok ou Instagram, xa estás máis ou menos ao día de todo o que E mira, facemos. por dar algunhas cifras que teño aquí notadas que, bueno, todos, bueno, que subichedes en máis de 5.000 seguidores dende a pasada edición, máis de 8 millóns de reproduccións en todo o contido de promoción. Sí, de feito chegamos fai 2 días, creo, aos 20.000 seguidores en Instagram, que era Casi nada. que non sei, Sí, señor. exactamente. Bueno, pois un festival nacido diso, dun instituto, relación profe-alumno que pouco a pouco foi medrando dende abaixo e que hoxe en día é dos festivais máis grandes, máis importantes de toda a zona norte de España de música urbana. O sea Exactamente. que E nada, ti darchas gracias por contar con nós un ano máis. nada, aquí Estamos aquí como na casa, verdad? para o ano que ven xa vienes a contar as novidades Exactamente. da 11ª edición. Repoñemos xa botella, que supoño que para o ano xa non Nada, poderá, non? no, para a semana xa non hai nada, Xa o sea me que- Vamos a ter unha máis grande. Que bueno, que conste que a de Pili damos ya no rompetiño. Exactamente. Non nos vamos a Eso, que olvidar de Pili ti, se estaba Pili. mirando aí para botella dicindo que Sin ella no queda. Eh, Te lo digo yo. Elixir. Oye, moitísimas gracias por Nada, estar aquí. moitísimas gracias. Chegou sabor, o capital, toda Galicia, José José. Chegou sabor, o capital, toda Galicia, José José. 1:04 minutos, casi 5. Comeza oficialmente a sesión vermú máis saborosa da radio. No control de son temos a Vanessa Rouco. Temos tamén número de WhatsApp. Se queres enviar un saudiño, 672 30 93 19. 672 30 93 19. E hoxe temos unha sesión vermú moi especial, con todas as letras, porque temos aquí a máis grande, a raíña da verbena, a raíña das festas, a grandísima e inigualable Pili Pampín. Moi bo día, Capitán Sabrosura, e a todos. Que teus alegría ointes. terte aquí. Non sabes a alegría que me dá. Pois moitas gracias, eu feliz, contenta Bueno, contenta de estar aquí, pero... de estar aquí contigo tamén, e cos ointes, por suposto. Como digo eu, o mal tempo, boa música, non? Porque menudo día. É boa cara, É boa cara. Si van non salir escamas, pero bueno, non Sí, te sí, preocupes, porque isto non para, meu fillo, non para. A xente, bueno, que estaba pensando en comprar un coche, creo que agora xa está mirando máis o barco que, non, a lancha. Ou paraguas ou chubasqueros. Eu creo que ainda- Porque, ainda vamos, o que queda, Ainda o que queda. Ainda o que queda, Manda. Levamos, creo que, unha burrada de días chovendo, non sei que puñía o periódico, xa non me lembro moito. Que só tuvemos 3 días sin auga.
en 2 ese- meses que levamos, o sea normal. que imagínate. O sea, sí que, bueno, sí que houve anos, non, dos que chovía seguido, pero eu creo que tan forte. Tan forte, Porque é tan forte todos os días. todos os días. Enganchan un temporal como, creo que van quedar sin nomes, xa, que ahora están poñendo nomes o non. Ahora ven Marta, non? Os ciclón, Hoxe ahora ven entrou Marta, Marta, sí. sí. Bueno, Xa, pues marcha mira. unha ven outro. Bueno. Creo que vai quedar, imos ter que empezar a coller nomes estranxeiros. Totalmente. De tanto temporal. Bueno, moitísimas gracias por estar aquí. Un placer. Imos, nada, pasalo ben. Aí subimos. Esta oriña, escutar moi boa música, falar un poquinho tamén de toda esa carreira, todos esos anos que levas en riba do escenario, todos os que che quedan, algunhas das actuacións, como por exemplo que estarás no Rompetiño. Sí, estarei no Rompetiño, sí, señor, feliz. entre tantas outras. E se che parece, pois como xa é hora de bailar, de ir tomando un vermú nesta Unha boa sesión vermú, vermú necesita música. necesita música. Entón, bueno, Pili, dixenlle, eu sempre que ven algún convidado, lle pido así, oye, que temas poñemos e tal, que ti che pedixo, elixes ti. Sí, o que ti queiras. Entonces, bueno, hai de todo, A mí gustanme todas. hai de todo. Pero mira, hai un tema que aparte eu teño, bueno, que tamén aparte de actuar e tal, tamén son DJ. Cando hai así un público tirando máis a veterano, esta non falla. A ver, cale. O Galo. Non, nunca. Esa non falla. Esa non falla E nunca. ademais, mira que camisa traio hoxe. Preciosa, xa vi, xa vi. Se trouxen a camisa dos galos Dos porque, galos. porque viña Pili Pampín. Entón, cando hai que conquistar a xente de toda a vida, non, de que bailou esta canción en todas as verbenas, o Galo é un tema que cantan de arriba a baixo, Todo, sí, señor. É unha auténtica maravilla. É unha garantía. É unha garantía. É unha garantía, Ti nunha supoño que verbena. estarás aburrida xa do Galo, ou que? Pois mira, no, porque me dá tantas alegrías e tantas satisfaccións, porque non só lle gusta a xente que me ven ver a mí, sino que é a xuventude. Sí, sí. Agora, pois está co Galo para arriba, para baixo, para baixo, para arriba. Eso é moi bonito, a verdad que sí. Sí, pois veña, arrancamos bailando xa. O Galo de Pili Pampín. O galo cando canta é día, é día, é día. O galo cando canta é día, imos de parranda de noite e de día. O galo cando canta
beira do mar. Que maravilloso, que maravilloso. Estaba che contando que cada vez que pos esta canción, isto é un himno, É que mira que levanos no meu repertorio, era o que te estaba comentando himno. agora, é unha das cancións que é imposible que eu poida quitar do repertorio. Hai artistas que soben o escenario, hai artistas que forman parte da nosa familia. A nosa convidada de hoxe leva décadas sendo a banda sonora da nosa terra. Pasou por 1000 estradas, 1000 palcos e 1000 programas, pero sempre mantivo o mesmo sorriso e esa retranca que tanto nos gusta. Se Galicia tivese un son propio, seguramente soaría a súa voz. Hoxe conversamos coa muller que mellor representa o espírito da nosa festa. A Moitas gran grazas. Pili Pampín. Moitas gracias, que bonito. Sí, señor. Que bonito, grazas. Qué bonito que estés aquí con todos nós. Que, bueno, que xa eres moi coñecida. Bueno, iso, cantante, televisión, ahora TikTok tamén. Ahora Tito tamén. Estás aí no TikTok a tope, non? Coas tuas fillas. Sí, porque me obligan, pero eu cada día teño máis medo ás redes sociais, créeme. Sí. Son, bueno, viches Son que ahora arma de- prohibiron hasta, bueno, que Sí, queren aos prohibir hasta 16 16 anos, sí, pero vexo que últimamente hai, non sei, moita maldad, moita... Sí, é perigoso, sí. Moita envexa, non sei, a xente ou está moi ociosa ou non ten que facer, porque hai que perder tempo tamén para poñerse a escribir tonterías e desprestixiar a xente, non? É o uso da inteligencia artificial para facer o mal. Sí. Para dar noticias falsas. Totalmente. É perigoso, sí. Teñolle pánico nese sentido, non? Mire, Pero bueno. oxalá, bueno, prohibir non, home, pero que non las limitaran aí a un par de horas tamén os adultos, porque Sí. a veces tamén No, os adultos, sí, sobre todo. botamos moitas horas, demasiadas horas aí. Sí, é alguén que as utiliza simplemente para facer dano, non? Eso a mí parece algo inconcebible. Pero bueno, están aí. As redes sociais tamén é unha porta que che abre moitas oportunidades Sí, de facer máis cousas. hoxe en día, non? No tema, bueno, sobre todo tamén de artistas, sí, de artistas música e sobre tal. todo, ademais onde vas a estar, onde non vas a estar, que vas a facer, que non vas a facer. Pero sigo pensando que é unha arma de doble filo, de verdad que sí. Sí, bueno, hai que... Nada, mellor explicado, imposible. Bueno, falemos un pouco da túa carreira, Sí. non? Cantos anos levas enriba dun escenario? Pois Leva a conta? solamente 34. 34. Sí, Wow. son pouquiñas. Son pouquiños. Pero isto como o primer día. A ver, queda outro... Bueno, Pero si os que me quedarán, pero... outros tantos por que dous ou por sigo tres. ca mesma ilusión como se fora o primeiro día. Porque comezaches moi noviña, non? Sí, aos 18 anos, sí. Os 18 anos. Sí. Como foi aqueles inicios? Porque a ti como che ficharon? A mí como me ficharon é que foi unha cousa tan rara. É verdad que eu estaba cantei nunha boda duns amigos no restaurante de meus pais. Bueno, a mí gustábame cantar moito, Bueno, non? teus pais teñan un restaurante, Meus pais non? Que tiñan un facían restaurante, eventos e e todo. tal. E nunha desas bodas estaba o mestre Manuel Muñiz, que era o director da Orquesta Compostela. E ao acabar díxome que cantaba moi ben, que le había lanzado a Ana Quiro, a Sabela, e que lle gustaría facer algo comigo, non? Ti sabes que despois de comer e de beber, como digo sempre despois dunha boda, dixenlle a meu pai, Salen grandes ideas, sempre salen grandes ideas. Sabe Dios o que di este home. E non fixen moito caso, a verdad. Pero ao cabo de unha semana veu con meu primo Miguel Torres, que era o cantante da Orquesta Compostela. Aí non sabía que era primo teu. Sí, a muller é a prima hermana de meu pai, sí. Sí. E díxome que sí, que quería intentar facer un Ana Quiro comigo. É un pouco pa allá, o sea, eu estaba nos mundos de Yupi, naquel momento, eu cantaba a cancións de Isabel Pantoja, Rocío Jurado, que era o que a mí me gustara, pero de verdad que lle puxo tanto empeño que falou con Horus, que era a casa de discos de Barcelona, onde eles gravaban naquel momento, ahora non existe, pero aceptaron gravarme o primeiro disco. Foche para Barcelona? Sí, graveino en Barcelona, sí, en Horus, sí. Wow. Que naquela estaba Sergio Dalma e María del Monte, en esa casa discográfica. Sí. E presentei o disco en setembro do 91 para toda a prensa, acórdome perfectamente, no Hotel Peregrino en Santiago, e desde aquela a traballar. A primeira actuación foi o ano seguinte no 92, na Pascua en Padrón. Na Pascua en Padrón. Sí. Porque ti, o sea, comezaste a cantar... bueno, supoño porque tiñas familia música, teus pais... No, a ti gustaba che cantar... A mí gusta, pero donde me entrou máis o gusanillo, sempre o digo, foi a raíz do disco de Marinero de Luces de Isabel Pantoja.
Ese colléchelo de collino arriba chico, abaixo. porque además o comedor onde se facían as bodas había uns espellos enormes. Entón eu iba para baixo onde estaba todo o equipo de música, miraba o espello, imaginame que era ela, e veña a canción para arriba, para baixo. Despois, os domingos, ali no meu pobo, onde se fai o San Martiño, fixemos un coro na iglesia, porque veu un cura xoven e trouxo os seminaristas con guitarras, algo que non se había visto ali na aldea, non? Bueno, aí empezou todo o gusanillo. E tamén cantabas, bueno, xa che coñecían, non? A xente, bueno, os clientes habituais do restaurante, xa che pedían que cantaras, non? Sí, porque a mí cantaba. Xa sabían que, oye, que Pili canta ben. E a mí, como non me costaba nada, pois fíjate ti. Pero ti, cando che pedían, por exemplo, os clientes, non? Que cantaras, ti eras consciente de que xa tiñas certo talento ou tomámoslo así máis como un xogo? Que va, eu era unha nena, eu cantaba porque me gustaba, pero nada máis, o sea que non... Era un xogo. Sí, empecé a adentrarme un poquinho máis dentro da música, presenteime a un concurso da TVG que se chamaba o 3x4, imagínate, en CTV que se gravara. Eu non sei se eran máis de 100 e pico participantes. Eu quedei de terceira. Wow. Sí, que ganara Epi, que era cantante do París de Noia daquela. Mima, tremenda, outra tremenda artistaza da verbena, mima. Un bozarrón de rapaza, sí. Eu non sei se segundo quedara Enzo Fernández ou Blaso da París, non me acordo, pero o sea, que competís, o sea, estaba aí xa, vamos. Meu pai moi ilusionado porque alquilou un autobús para toda a aldea para que me fora de público a ver o programa. Sí. Meu pai vivía moito comigo eso. De feito, foi a todos os viaxes que fixen ao exterior a donde fun a cantar, e el sempre viña comigo. Sí. Que bonito. E que recordas daquel primeira estrea na Pascua de Padrón? Que se me diste, bueno, pues estreime aquí en calquer sitio, pero a Pascua de Padrón todo o mundo sabe que é unha festa que está que lo abarrotado de xente. Imagínate, a orquesta super fama, non? A orquesta super fama, sí. Cheo de xente, cheo de familiares. Si che digo que me xei máis de 20 veces antes de subir, non o vas a creer. Pero te puñas nerviosa. Bueno, sempre tuve algo de pánico escénico. Sí? Sí, é unha cousa que non... Pero dende sempre? Sempre. Pero agora xa terás controlado. No, sigo tendo. Sí. Antes de sair, sí. Sigo tendo un pouco de pánico escénico. Pero penso que o día que me pase tamén son das que digo que me dará igual todo, pero está ben ter ese tal, pero houve unha temporada que eu pasei moi mal nos inicios porque ese pánico escénico tuve que pedir axuda porque me marcou unha boa temporada, porque eu fora a Argentina a cantar en decembro, non? Sabes que alá é verán. Sí. E cando cheguei aquí tiña actuación en fin de ano nunha sala de festas. Non vamos decir o sitio porque son cousas que non me gusta, non é sala de festas, que non me gusta recordar. Collí un catarrón destos, pero de categoría. Fui médico, inyeccións de penicilina, bueno, placas na garganta, moco, eu aparte ainda lle metí máis do que me mandou o médico, fun todo o camiño vomitando. Cheguei, quixino facer, pero empecé ca primeira canción e dixen, eu aquí non podo seguir, é imposible. E a xente empezou a dicir fuera, e a min quedoume aí eso metido, sabes? Ostras, pero pasei no bastante. Sí, bueno. Pero ti non dixaches hoy, pedín disculpas, claro, pedín disculpas, dixen que volvería outro día, pero que me era imposible. Ademais, fixen un esfuerzo de ir hasta o sitio que era, porque non era cerca tampouco. Menuda xente tamén, non? Bueno, que quedei un pouco tocada daquel día, sí. Entonces, pois, ese pánico escénico sigo tendo, non tanto, pero está aí. Marcouche ese feito bueno, dun abucheo en público, e non porque fixeras mal, que tamén estaría mal igualmente, Xa, pero estaba empezando, sabes? Xa. Si chega a ser hoxe, pois igual non vou pois o médico que me faga un papeliño como que é ben imposible ir. No, aparte, era un caso máis que justificado. Xa, pero si fora hoxe colleríame de outra maneira, pero como estaba empezando novata, sin experiencia, pois sí. Eso é. Desde aquí xa mandamos unha mensaxe tamén a todo o mundo, porque eu neses aspectos sí que son moi... Hai que ser moi duros, Ti se vas ver un concerto,
valo ver, se non che gusta, daste media volta e vas tomar Sí, algo. sí. Nada de abuchar a ninguén, nin de faltarlle o respeto a ninguén, que alguén que está en riba dun escenario merece todos os respetos só polo feito de estar aí. É que non somos máquinas. E iso pasa tamén moito Sí. cas redes sociais. Totalmente, Oye, se non sí. che gusta un contido, Non o sigas. Non o sigas, dalle pa baixo e sigue Non- mirando. non o lle- sigas, non lle exactamente. fai falta que lle poñas ali o mal que o fai. Exactamente, sí. Que o mal que o fai, o mellor é a tua opinión. O mellor... Claro, para outros é maravillosa, para ti o Sí, mellor non, pero bueno, faz E daño. por desgracia, cando faz daño, Faz daño. Que sea outra das partes malas das redes sociais. Canto máis daño, máis se promociona a publicación. Non se dan conta, pero é que é así, ao Sí, final sí, é sí, así. sí, sí. Pero si ves que todo o mundo che pon bonito, vale. Cando un che empeza a poñer malo, xa lle sigue toda a recua de baixo, xa todo é malo, xa Todo non é é malo. bonito, todo é malo. Ves, pero aí tamén xa son uns anos de experiencia. Ti sabes que si alguén fala ben e tamén hai outros que falan mal, ao final é que estás en boca de todos. Sí, Esa é totalmente. publicidade. Tamén, sí, que falen e da que falen mal. Eso é. Sí. Eso, bueno, pues eso, que actitud sempre, se vamos a un festival ou se vamos a algún concerto, de respeto sempre, se non nos gusta, oye, pues vamos. Collo el media volta, Media e volta, baste, vas tomar bebaste. unha Fanta e... Non hai orquestas que che gustan máis que outras, Sí, non hai grupos que che claro. gustan máis que outros, Pois pues xa eso está. mismo. Eso, pero que é horrible eso de demostrar esos signos de, bueno, de desprecio, Desprecio, sí, sí. é unha cousa terrible, vamos. Nada, que estamos en plena sesión, Bermú, aquí con Pili Pam Ping, o Aquí máis estamos. grande. Vamos poñer outro temazo porque temos que bailar. Pois, home, claro. A ver, sabes cal é Además Lexín? apetece, a ver. É que dixácheme vía Eu libre. dixenche que escolleras o que ti quixeras. A ver, se tais o tema que se chama Sabor, Sabor. pois terá que sonar De juventud. Sabor aquí no Sabrosura Fest. Pois vamos a escutar este Sabor de Pili Pam Ping. ¿Por qué será cuando me miras? El sol se oculta con su viejo resplandor. ¿Por qué será que las estrellas aman la noche como a ti te amo yo? Aún perduran los recuerdos del ayer, con un cariño tan inmenso como el mar, que gota a gota va aumentando nuestro amor cada vez más. Es tan bonito el vivir, queriendo y amándonos así, porque el amor es bello, lo hice para ti. Haremos el amor, tú y yo, un paraíso terrenal, en una isla desierta hecha de fantasía, para que no conozcas ni el pecado original. Tú volverás de nuevo a mí, tú volverás de nuevo a sonreír, tú volverás igual que ayer, tú volverás, amor, a mi lado otra vez. ¿Por qué será cuando me besas? Hasta las nubes cambian todas de color. ¿Por qué será el mar inmenso? Como de inmenso es el cariño que te doy. Recordaré toda una vida de ilusión, horas tan bellas de felicidad. Noche tras noche nos juramos un querer que nunca morirá. En tantas veces puede ti, con amor, locura y pasión, que creo estar soñando, me hace tan feliz. Sabor de juventud te doy, como ídolo de amor, donde se funden todos
sueños más profundos, de momento a momento haremos el amor. Tú volverás de nuevo a mí. Tú volverás de nuevo a sonreír. Tú volverás igual que ayer. ¡Sabor! De juventud. ¡Sabor de juventud! Aquí Que con- no collera, juventud. Bueno, somos chavales, Ahora, Sí, sí, eu sí. Ahora que saiu outro día o estudio, un estudio típico deste, o que ahora eres xoven ata os, non sei, 70. Un é xoven hasta o que queira. Eso é verdade, eso De vai por espírito dentro, eu estou cada día máis xoven. Eu verdad? tamén, Sí, así sí. cho digo. Bueno, home, anda que non temos corda para rato aquí. Bueno, que faga falta. Bueno, falemos un pouco agora, coñecemos un pouco os teus primeiros anos, tu veches tamén por medio mundo, non? Sí. Argentina, que contaba. Argentina, Montevideo, Guau. Suiza, México, que máis? Panamá últimamente. Bueno, é tan bonito ir cantar aos galegos. Verdad New que sí? York, New Jersey. Sí, Guau. tan bonito. Que tes algún que recordes así ou algo que che pasara así por algún destes países, algunha anécdota así que recordes con especial cariño, algún concerto? Mira, é que todos son tan especiais, tan especiais. Ir a eu fun xa 5 veces a Nueva York. Carai. É maravilloso actuar para todos os galegos que están desexando escoitarche. En Panamá, que foi a última que fun, o cariño foi tan especial, trátante con tanto mimo, Sí, tanto sí, agarimo, que, é maravilloso cantar para eles. Eu a actuar non fun, pero sí que fun, visitar, pues amigos que traballaban fora no seu día, e cando chegas ali xa coñeces a outros galegos que fixeron a vida ali, é como se tuveran alguén, sabes, que ao mellor os acabas de coñecer ese día, é como se fora xa alguén da De túa familia, Sí, totalmente. sí. Cando veñen aquí, Temos algo aí que nos une. chámante por teléfono, Sí. vamos a comer, vamos a isto. É maravilloso. Sí, eso a verdade que sí. Tes algún viaxe planeado próximamente? Pois así no, fora? de momento fora non. Pois non era malo ir agora, Ai, no, sobre todo agora no inverno, Sí, algo de sol tamén. Algo de sol, sí, verdad? sí, non me importaría, pa pero coller- bueno. Sí, pero sempre che tratan moi ben. Para coller un coloriño. Bueno, de feito, cando fun a actuar a México DF, invitaronme a ir 4 días a Acapulco, neno, con todo pajo ali, un hotel impresionante. Madre mía, bueno, eso Esa sí que esa son- vida, despois eso sí que son historias, de actuacións, verdad, esas eso son sí- actuacións Eso sí memorables. que maravilloso. Oye, como cambian ti que levas toda a vida nas verbenas, e sigues, non? Facendo as túas actuacións, como cambiou a verbena? Eu penso que para ben. Houve unha temporada, fai uns aniños atrás, que estaba un pouco chuchurría, como digo eu. Chuchurría, porque faltaba xuventude na verbena. Sí, pero eso agora, cada día, se te fixas, a xuventude vai moitísimo máis á verbena, pasa no pipa, porque antes era impensable. Cando era pequeno a verbena, pois eso, iban teus pais, non? Xente así máis... Vamos á discoteca, vamos. Pero ir a unha verbena, a verbena era de vellos. Sí, sí. Decíanche, a verbena é de vellos. E agora que se fagan tanta piña, tantos compañeiros para ir a unha verbena, eso é maravilloso. Nese aspecto está ben. Eu sí. Sí que cambiou un pouco o mundillo, non? O mellor en temas de orquestas, de actuacións, que non hai... O inverno xa máis pequeno. Bueno, o inverno é máis complicado porque aquí hai moi pouca festa en inverno, e para que sobrevivan as orquestas en inverno... É moi complexo, sí. Sí. Antes había moitas salas de festas. Claro, sí, pero ahora hai 3 ou 4 nada máis. Sí. Que está Paulino, a Luna, a Dotea, non? Bueno, eran as que iba a tocar, iban cando estaba unha orquesta daquela. 3 ou 4, non vais a pensar que hai máis, claro. Entón, claro. E as verbenas agora ao aire libre, además temos No, un tempo inverno. tan maravilloso que, bueno... Que iso sí que se perdeu un pouco, non? O tema sala de festas... Por exemplo, ti cando eras así máis nova, ti tamén os por ir de discotequeos, Por non? suposto, eu iba a Chantecler, iba a Mati, iba... Bueno, sí. Eran outros horarios tamén, había máis pola tarde, ou quizáis, Bueno, ou unha temporada que solo me deixaban ir de 7 a 10 á discoteca. Bueno. Entón, papá mandaba de 7 a 10, pero pois xa empecé a ir a Chantecler xa un pouco máis maiorciña, xa a cousa cambiou, non?
Sí. Sí. Bueno, pois que era, maravilloso ese tipo de bailes, que necesitamos máis festa no inverno. Totalmente. Porque É que o inverno é tan largo, chico, aquí en Galicia. É largo, faise largo. Eu estou todo deseando empezar cas galas. Sí, non? Sí. Ao final o inverno é como que te oxidas, non? É máis que a humedad que temos aquí, estar máis coxidado, chico. Temos que engrasarnos continuamente. Totalmente. No, aparte iso que... Bueno, que sí que hai no verán, temos a Galicia tope de eventos, a que lle guste concertos, hai concertos, a que lle guste festas gastronómicas, orquestas, verbenas, festivais, hai de todo. Pero depois chega o inverno, quitando esas 4 salas que quedan por aí, non temos sitios para ir a bailar. Non temos para ir a bailar, claro que non. Bueno, a veces algunha asociación que organiza así polas alguna castas, historia. carnavales... Bueno, festeiros hai, pero iso que... Bueno, que... Se che costa máis traballo tamén salir da casa co tempo que estás, sabes? É complicado. Non é como no verán que sales, que dá gusto, pero no verán xa é máis complicado. O no inverno, quero dicir, perdón. Bueno, tamén... Tes unha próxima actuación? Antes que me olvidei de preguntarche. Teño día 1 en Pazos de Borbén, a festa da cachucha. Tremendo festón, Festón, foi un ano pasado dar o pregón. Este ano vou actuar, sí. E non vexes como está esa cachucha. Bueno, eso ten que estar, vamos... De película. Mima. De película. Bueno, pois que é mellor plan, É un entroido que? Eres de entroideira, ti? Non eres moi, non che gusta moito disfrazarte? No, pero nunca, Nunca me... Pero a fillo así, non? A fillo así, orellas, esa é unha perdición, sí, de verdad. Pero eso encántame. Bueno, de feito, deixei a carne de salar que mañan fajo cocido. Hombre! Como ten que ser. Aí sí. Bueno, a mí algo que me gusta moito de ti é que eres un... Bueno, aparte de maravillosa, a nivel musical que te xuntas tamén con xente nova, que estás aberta a todo, a facer colaboracións e tal. Entonces, eu trouxen aquí, bueno, teño 2 colaboracións túas, pero destas e cada xa nin te acordas. Porque acordeime estes días que é reggaetón a galega, con los jinetes del trópico. Que estes días tamén andan os jinetes del trópico, que... Bueno, que sacaron disco agora, que tamén virán por aquí, dentro de unhas semaniñas virán a presentar aquí, que son maravillosos. Un día escuitando, encontrei este tema con Pili Papi e dixo, home, pero isto é unha fantasía. Sí, chamáronme eles, son chavales fantásticos, encantadores. E dixeron, Pili, animaste? Sabes que me apuntou un bombardeo, e ala gravei... esta canción que é un reggaetón, por eso me, sabes que ti bueno, que ves do mundo. Non me acordo agora moito tema, sí, pero... E dixo, bueno, vou a levar tamén para que se vexa tamén esta faceta túa de que, oye, faz cancións de toda a vida, pero se hai que mandarlle un perreo tamén se lle manda, Se lle manda logo. Hai que modernizarse. Claro. Os tempos non cambian, pois unhas ten que cambiar tamén. Bueno, pues veña, escoitamos este reggaetón a galega dos jinetes del trópico con Pili Pampín. Son días de festa galega na nosa terra. Empezamos vencedo a nosa guerra. Se toca perrear, cadeleamos e nunca xa máis nos cansamos. Non deixes pra mañán o que podes facer hoxe. Colle o coche, vaite pronto, non te esquezas da gasolina. E esa negra que ten a Galiza, pra que non o saiban, chamase licor café. E unha vez aparcao, tira as chaves ao río e ponte en pé, porque o reggaetón a galega e dos xinetes se pilipan. Mesturamos a música tradi, patum, sin fin. Baila reggaetón a galega, con xinetes se pilipan. O temazo fará que te acordes sempre de mí. E que máis dará se somos mulleres ou somos homes? Se o que queremos é que sintas a música dos meus amores. Baixo e bombo por riba,
metais estupando detrás dos tambores, así que préstalle atención, que na casa tropical somos dos mellores. Desde el trópico peleamos en faroles por un mundo mellor, por unha terra consciente, colleitando amizade, sen maldade, sen rencor. Con esta música rebelde imos a volver a decirte que hoxe non se repite, e vente pa cá, ponte a bailar porque o reggaetón a galega e dos xinetes se piliban. Mesturamos a música tradi co tum, patum, patum, patum sin fin. Bailar reggaetón a galega con xinetes se pilipan. O temazo fará que te acordes sempre de mí. É quen dixo aquí. Capitán Sabrosura, Sabrosura Fest, Sabrosura Fest, Radio Galega. 1:38, gozando a niveles extremos, como sempre, sacando os pasos prohibidos e botándolle a un perreo tamén, que viñamos de escoitar este reggaetón a galega. Dos jinetes do trópico. Pili pam Sí. pim, manténdolle un flow aí É logo, impresionante. De iso, que relación, bueno, como te ves ti, non? Que faz unha canción máis tradicional, que relación tes ca música pois máis actual, non? Ou como a ves? Tamén polas túas fillas. Pois por eso mismo, estou metido por elas, porque di, mamá, hai que poñer soloro en todos os temas desta xuventud que ven pisando forte, e estou todo o día escoitando temas novos. Sí, Sí, Ai, sí, sí, sí. tamén escoita a música actual e tal. Sí, escoito, pero non me queda máis remedio. Home, claro. Tamén poñena na casa e Pois tens que escoitar. Eu, quen é ese? É fulanito. Bueno, pois ven, para que eu tamén tea un pouco oloro, non? Sí, claro, pero tamén despois iso é bonito, non? Como que falábamos antes con, bueno, con Luis e con Manuel, que vayas o mellor a un festival como é o Rompetiño e que tamén é chavalado, oye, pois, e veña mandar ali uns pasos tamén outro tipo de música, non? Sí, é que te coñezan, porque é moi importante. Fíxate o efecto Ortiga, non? Sí. Aí o tes, que que despois foi che preguntarei, algo, claro. esa xuntanza maravillosa. Sí. Que acabou, bueno, comezou así nunha... Nada, gravamos un tema que foi o Eu chorar chorei. Simplemente íbamos a gravar ese tema. El fixo un concerto na Capitol espectacular. Levábame de convidada. De convidada, Sí. aparte de outros moitos compañeiros, non? E como me deixou pa último, empezou a despedirse, cando o público empezou a decir o meu nome, bueno, é verdad que eu casi choro detrás do escenario, porque eu pensaba, quen son eu para este público? Donde me escoitaron a min cantar, non? Escoita. Pero estaban as miñas fillas no medio e dicían, mamá, que pasada. Guau. A xente como te reclama. E bueno, Que bonito foi iso, sí, pero sí, foi sí, un sí. subidón. Claro, porque ao final o público de Ortiga é un público Distinto máis juvenil, totalmente a min, Uh-huh. pero teño que decir que agora xa os teño todos comigo tamén, Sí, home, claro, xa os conquistaches Tuvo tan boa aceptación que se puxo aí Ortiga a elaborar hasta que elaborou un disco maravilloso con temazos. Hasta ese punto, non? Con Saliu temas. esa colaboración fantástica que tamén fochedes tamén a unha gala de fin de ano, non? Ou non? Cada televisión. O fin de ano da TVG ese ano, sí. Claro, que se creou a maxia. Sí, creouse unha maxia que gravamos un disco de temas super coñecidos que todo o mundo coñece. Sí. Pero, por exemplo, a de Como yo te amo, de Rocío Jurado, cando eu escoitaba a xuventude cantala nas Sí, a ver, se veía nas enteira, verbenas, vamos, sí. flipaba, non? E a outra de María Jiménez tamén, pois dixen, madre, pois mira que están postos toda esta xuventud en temas Que que bonito, pensas que non? nunca había cando escoitado. cando vin esa xuntanza pareceume increíble, non? Porque é moi bonito ver a xente de toda a vida pois cantando tamén ou diferentes estilos ou diferentes idades, non? Non se fai moito, Porque ao Non final se os fai artistas moito, solen pero tirar entre os dos máis cercanos a Tuvemos eles. unha aceptación maravillosa, grazas a Deus, non? Sí. E o primer concerto que fixemos na Quintana, que foi espectacular. Eu cando vin tanta cantidad de xente, dixen, guau, flipa, non? E
flipar tamén que Pili Pampín podía estar no Porta América. Digo, pues aí estuve no Porta Sí, América. señor, ¿no? home, non. Sí. Bueno, terás un recordo maravilloso, claro. De todo eso, flipante. Cal foi o mellor concerto? Bueno, serían todos, non te podes mollar, pero... Mira, tes algún así que... Mira, o da Quintana foi moi especial porque era o primeiro. Entón, pois, foi maravilloso. Despois tuvo Porta América, o de Bueu, que non me acordo agora como se chama, o de Bueu de... Bueno, eu non vou dicir porque igual me topa. Non me acordo, bueno, pero tamén foi maravilloso. E despois para pechar a nosa colaboración que fixemos un concertazo na Capitol. A reventar. Sí, a reventar, sí. E agora, bueno, amigos de por vida, non? Sí, claro. A xente dimo, no, que son colegas que, sabes, que... No, sí, seguimos sendo colegas, pero claro, isto foi unha cousa falada de que cada un iba a dedicarse a eso un ano, non? A este dúo que fixemos, o sea, só a iso. Sí, o sea, aí non había... Porque cada un ten a súa carreira. Cada un ten a súa carreira, pero... Que non quita que volvamos a colaborar. Esa era a próxima pregunta que teña aquí preparada. Volverá a ver esa fantasía, volverá a ver esa... Non podo decir nada, porque queredes saber moito e non podo contar moito. Non podo contar moito, non me deixan, pero sí. Love is in the air. Sí, Love is in the air. Hai algunha posibilidade, entón. Bueno, mira, con iso xa quedamos contentos, porque é maravilloso esa xuntanza. Sí, a xuntanza foi fermosísima. Pois mira, xa que saliu o tema, que che parece se lle botamos este Eu chorar chorei? Perfecto. Con Ortiga. Perfecto, Sí, témolo por aí, Vanessa. Sí. Pois veña, gozamos! Sí, señor, El chorar chorei, esta maravillosa, impresionante, esta fantasía, es un tanza entre Ortiga e Pili Pampín que, oye, quen sabe, quen sabe si tenemos algunha xuntanza nova. Ai, Aí queda. Oye,
Cando, si iso volve pasar, tendes que vir aquí Por a suposto, presentar, vimos os dous, non te preocupes, sí. Máis, esa sería, vamos, a fantasía máxima. Preguntas rápidas. A ver. Contéstame rapidamente. Polvo ou churrasco? Polvo. Moi ben. Filloas ou orellas? Filloas. Entroido ou San Xoán? San Xoán. Festival ou verbena? Verbena. Empanada De calquera cousa. De calquera cousa. Sesión vermú tarde ou noite? Noite. Actuar nun gran estadio ou nunha verbena de aldea? Nunha verbena de aldea. Ser xurado ou ser concursante? Ser concursante. Unha canción que teñas aburrida pero que tens que cantar por demanda. O galo. Sí, señor. Oye, sorprendeme na de sesión vermú tarde ou noite que me dixeras noite, eh? Sí, porque o de madrugar non son, De madrugar non No, Pero bueno, unha sesión de tarde, que o tardeo está de moda. Bueno, tamén me gustan, sí. Agora estás volvendo a poñer de moda o tardeo, Moito. Sí. Mola, a verdad que mola un montón. Mola moito, sí. Sí. Porque mira, xente, bueno, acaba ao final tiras tamén hasta 12 ou hasta 1 da mañán. Bueno, o que tira, que a veces é máis perigoso ir de tarde porque ao final acaba sendo noite tamén, pero bueno. Eso que eu estou últimamente moi demandada tamén para sesións vermús, hai que dicilo, pero prefiero a noite, Sí. Claro, porque hai que madrugar, É amigo de madrugar, chico. Os músicos madrugar non é... Non se nos dá. Eu además non teño ansia para levantarme, Sí. Non teño ninguna tampouco. Pois sí, bueno, ti faz de todo, sesión vermú tarde e noite, non? Sí. O sigues co teu espectáculo, que sigo tas co meu, túas cancións. As miñas cancións. En todo, calquer verbena, calquer evento, calquer... Todo, que queiran, sí. É como faz para cantar? Canto dura máis ou menos contar? Hora Hora e cuarto. Sí. Máis dunha hora, pero eres ti só Eu ali, son só ali, defendendo ali. as túas cancións e facendo a festa. Pero levo moi ben. Sí. E depois esa interacción tamén, bueno, faz co Co público. público, bueno, é que sin o público non son nadie, non? O público está aí para botar chugamán, a cantar e a todo, porque además o meu repertorio creo que os temas que fago coñeceos todo o mundo, entón, pois mira, divertímonos, cantamos e para iso facemos a festa. Para iso imos. Cando se preguntaba que si concerto nun gran estadio ou nunha verbena de aldea, que o que ten unha verbena destas de aldea, de pueblo pequeno, que o que ten de máxico para que prefiras un concerto nunha aldea que nun estadio? Bueno, que eu teño os pés sobre a terra, non? Ese gran estadio tiña que ter xa a nivel nacional, internacional para chegar a ese punto, pero eu como teño os pés sobre a terra, eu actuar nunha verbena, nunha festa da aldea, iso é maravilloso, onde a xente che ven a ver con cariño, donde velas super guapos a todos, porque claro, compran a roupa para ese día, para o día do patrón, e logo esas comidas familiares, iso é maravilloso. Eso non hai cartos. Non hai cartos que o paguen. Cuidemos das verbenas e tamén dende aquí aperta toda esa xente que organiza as festas, porque nada doado. Eu quero, bueno, esa xente debía ter un monumento en cada aldea, sabes? Porque pasan moito traballo, xente. A xente que está nunha comisión, como, bueno, tamén fago, non? Tamén organizamos algún evento e o traballo que pasamos é... É duro, é moi duro estar hoxe en día nunha comisión de festas polo... A Mili non, pero eu creo que a Mili de hoxe en día tiene que ser estar nunha comisión de festas. Para toda a xuventude, un aniño ainda que fora, verdad? Sabía de su que é. Sabía de su que é, de ir a casa, de que, bueno, de que algún un día despois aparece na festa, de que che miren mal, de que ainda por riba de... Mira que trouxeron, isto non vai para nada, patatín, patatán, o de sempre, co traballo que dá, Sí, co traballo que dá. Co traballo que dá. Oye, non che pregunte, vai sacar teremos algunha novidade tamén a nivel persoal de unha canción nova de Pili Pampín ou un disco? Está aí. Como? Sí, Temos algo aí xa? Está no forno, xa está grabada. O que pasa que queremos facerlle un videoclip e farémolo estes días. Que ben. Pero xa está a canción xa grabada. Podemos decir que é un tema maravilloso, algo distinto. Sí, distinto. Que me fixo Gabriel Fandi. Unha aperta aí, para Gabriel Fandi. Sí, o tema xa está grabado, está masterizado, está todo, pero falta o noso videoclip. Queremos facerlle un videoclip chulo á canción. Distinto en que plan? Distinta, pois, outra cousa distintas que non estades acostumbrados a escoitar de Pili Pampín. Sí, máis moderniña. Non soltas prenda. Máis moderna, podes contar? Máis moderna. Bueno, pois teremos aí tamén pronto novidades de Pili Pampín.
Contábasme que cando eras nova que que cantabas ali no restaurante, non, nos teus pais con todo espellos, e que supoño que tamén a vestimenta, os traxes forman parte de, da tua carreira, non? Sempre fuches moito así de poñerte espléndida para actuar. Bueno, eu teño entón, queria preguntar cantos traxes tes no armario? Teño gastado cartos en roupa, pero que eso é algo indecente de decir. Pero a cada aparición televisiva eu estrenaba un traxe. Wow. Cada verán nas galas 3 ou 4 vestidos comprar para o verán. E que faz con eles? Revéndelos? Pois abúrrome tan ali nunha esquina. A verdade que eu abúrrome moi pronto da roupa. Sí. Pero tes algún que teñas enmarcado na casa, digamos, o sea, enmarcado, que digas ti, este foi o traxe no que cantei en tal sitio deste día non me olvido. Non teño, porque para mí todos son especiales, todos os sitios son especiales, entón todos merecen o seu rinconciño maravilloso. Sí. Bueno, pues está. Non sei se ti cando vas a tocar por aí, porque ao final son horas de, cando estaba na orquesta eran horas de furgoneta, horas de, e agora tamén, non, vas a cantar. Que é o que non falta no teu kit de supervivencia do día a día? Sopa de letras. Sopa de letras, sí que non me esperaba, Sí. Porque además, como che dixen antes, teño algo de pánico escénico, pois non soporto a nadie antes de cantar, que me veñan a falar, que nin quero que... Entón, encerrome no coche, estou ali a facer sopa de letras, ou crucigramas, ou autodefinidos, sí. Paso o tempo así. Ou se non o Candy Crush. Tamén. Sí. Ai, pero non me esperaba ese, Sí. Bueno, como te veste de aquí a futuro próximo, digamos? Este ano, ben, non? Que me contabas fora de entrevista que pinta moi ben o verán. Sí, o verán pinta moi ben, gracias a Deus. Que xa hai mogollón. E como me vexo? Pois mellor que nunca. O sea, que temos pili para... Sí, eu penso que hai unha pili para rato, sí. Tanto en Galicia como se pode ser fora, Onde que irán, aberta contratación. Sí. Pues, maravilloso. Pois nada, que temos pili pampín para rato. Mima, que rápido pasou o tempo. A verdade que sí, chico. Xa case hai que ir comer. Ni as aceitunas puxeches na vermú, ni nada. Teño aquí estas... No, pasa que estas igual... Esas igual salimos un pouco mareados. Salimos enchispados, sí. Teño aquí o licoriño este que hai que... Bueno, hai que probalo. Que como estamos chegando ao final, eu sempre, pregúntolle os artistas que veñen algunha anécdota así divertida ou escandalosa ou algo moi curioso que che pasara en todos estes anos de carreira. Non sei se no escenario. Sí, no escenario ou na televisión, porque ti viaches de todo nesta vida. Teño varias. Mira, pois unha vez que marchei para unha actuación e dime conta no medio do camiño que levaba un traxe palabra de honor, pero non levaba ningún sujetador sin tirantes. Anda. Entón, parei nunha mercería no camiño, e non o provei ni nada, compreino, pero na caixa viña o número que uso, pero o sujetador dentro viña 2 tallas máis grandes. Ostras. Bueno, cheguei á festa, puxeno, e cando está na mitad da primeira canción, pois caeu unha cintura ao sujetador. O sea, tiña 2 tetos arriba e 2 tetos abaixo, imagínate ti. Entón eu non podía estar así, porque ademais o vestido era super axustado. Pois xa me ves a mí meténdome detrás do batería, dicindo yo a batería que me axudara a quitar, que meter a man, que me axudara a quitar eso, aquilo, bueno, unha fantasía. Bueno, son as que pasan, Sí. Pasa de todo, no de mundo. Todo. Bueno, pois outra que che conto moi simpática. Bueno, simpática no, a verdad que no. Sabes que ao mellor non hai ningún bar á redonda onde está a festa. Eso sí que... Sí, e tens que ir a facer pis de campo. Sí. Eu fui a facer pis de campo, con tan mala suerte que estaba anoitecendo e pisei unha bosta de vaca. Eu empecé a arcadas porque me dou moitísimo asco e tiña uns zapatos que me habían costado un ollo da cara. Ai, Dios mío. E collí os zapatos e arrebolei con eles. Non quixera saber nada de... Ai, Dios mío. E meu marido dime, eu a ti mátote, que esos zapatos lávanse, con que carajo costaron os zapatos? E alá foi ao monte a buscar os zapatos, lavounos, e eu creo que nunca volví a poñer esos zapatos, fíjate. Ostras. Sí. Cantas historias non hai, Que queres, o mundo da verbena é así. Pero sí que cando
ten que haber un bar en todas as festas, Por por favor, Dios. ou senón baños químicos. Que traballo costa poñer uns baños Bueno, químicos? traballo non, pero cartos sí, que hoxe en Sí, día, xa claro, sei, son todo xa exixente, sei, pero sí que Eso bueno. é moi importante, Sí. No, A verdade que pasámoslo sí. fatal, Sí, Cando ibas eso, a medio dunha aldea que non hai un Sí, vos bar. non creo que pasedes mal, pero nós as mulleres sí o pasamos mal para facer pis. No, Vos para facer podemos pis non, calcar- malo se está que facer algo máis. Bueno, Ese- xa, va tamén. Que anda que sí. non hai historias desa. Pero bueno, Vale. esa dixémoslo, sei que é hora de comer e vamos pensar en cousas felices. Pili, moitísimas gracias por Gracias a ti, acompañarnos. capitán, foi un placer. Increíblemente. Moitas grazas. Sempre que cadro contigo, a verdade que é sempre pasamos Foi ben, un sempre placer. é unha festa. Entón, nada, para despedir, pois vouche pedir algunha canción de algún artista galego que che mole a ti. Pois mesmo de Ortiga, pon aí unha Xa canción sabía que de iba- Ortiga. xa sabía que ibas a Hombre, dicir claro, hai que tirar polos colegas. Pois como, pois mira, elixi unha, xa que mañán tamén é a festa da filloa da Baña, maravillosa, que Sí. convidamos a todo o mundo. Que E tamén- ricas. E tamén temos ali un concerto gratuito que estarán ali de Ninjures, o sea que Oh. e de mañán comedes filloas e de paso vedes a de Ninjures, pois este Rosalinda que foi unha das colaboracións maravillosas que tivemos hai pouco, non? Este Rosalinda de Ninjures Ortiga que Qué a mí bonito. pareceme un temazo. Un temazo, sí, señor. Así que, nada, pues queridos amigos e amigas, vémonos a semana que ven con máis sabor. No control de son estivo Vanessa Rouco, xa sabedes, sede felices e comede churrasco, pero non o forno, porque iso é un pecado. Hasta a semana que ven.